Bueno, vamos a dar comenzose a un novo ciclo de encontros, de cursos, como querades chamarle, que vemos facendo xa desde fai unos anos sobre arte espacio público, arte grandes eventos, arte identidade. En este caso é arte a cuestión de Galicia no 2012. Se trata en este caso dunhas mesas redondas que van se celebrar hoxe 12, non? E mañá, e logo a seguinte semana, o xoves ou venres, e que tratamos de dar un repaso a como estamos en este momento todo o que é arte galega en varios aspectos, tanto a nivel creativo como das institucións, o comercio, o coleccionismo, é dicir, todo unha serie de rexistros que tratamos de logo facer un informe de como está todo isto e publicalo. Eu desexo que non sea este un vale de lágrimas, non? Que o que vai a ser, que podamos poner alternativas, imaginación en este panorama que non é moi ledo, non é moi positivo, pero que a ver se somos capaces entre todos de darlle outro aire, non? Hai que pensar que a arte é un elemento de luxo, é un obxecto de luxo, e os obxectos de luxo é o único que parece ser que non está caendo no mercado. Tratemos de que a arte vaya por aí, pero a cousa é se vai, non? E nada máis, daros a benvenida a todos e que a ver se entre todos facemos algo positivo, nada máis. Falas ti.
Moi ben, pois moitas grazas, Marisa, grazas a todos, en nome da sección de Creación e Artes Visuais do Consello da Cultura Galega, Artes Visuais Contemporáneas, para especificar matices de tempo. Marisa é a coordinadora da sección, unha serie de xente máis que forma parte desta sección, que, como viña dicindo Marisa, estamos facendo unha serie de actividades, por nomealos a todos, a que forman parte da equipa está, pois, se me esquezo, pois, Antón Patiño, Carlos Rosón, Carmen Nogueira, Camilo Franco, Federico López Silvestre, Miguel Anxo Prado e Natalia Poncela. Justamente Natalia Poncela non pode estar hoxe aquí, un especial saúdo para ela, que tanto entre Marisa como ela máis eu somos que coordinamos estas jornadas. Como xa comentou Marisa tamén, son 4 sesións para abordar eses focos de artistas, sección de intermediación, sección de institucións e sección de mercado, coleccionismo, galerías, etc. Co cal supoño que haberá temas que sexan ata certo punto tratados nas 4 sesións, algúns casos recurrentes. Comentaba antes cos 4 artistas que van a participar e abrir hoxe, que o máis afortunado, sin dúbida, creo que sería que moito do que eles sacaran hoxe aquí servira xa como retroalimentación para as sesións seguintes, porque, ao fin e ao cabo, tamén dáse a palabra aos seus artistas, porque son o comenzo noso destas jornadas, sino da propia asistencia de arte. Iso que é un punto de partida que creo que todos debemos ter claros. Non é unha cuestión nin de peloteo, nin de respeto protocolario, sino que para que exista arte ten que haber artistas e despois todo o resto do contexto de texto, pretexto e contexto, como dicía a canción, non? Bueno, pois basicamente estos son os puntos de partida. Comentame tamén Manolo Gago de Cultura Galega ORG, un saludo para a xente que está aproveitando e cotilleando desde as pantallas caseiras do traballo do que sexa. Estás emitindo online, directo, streaming ou como queirades chamarlo, os novos sistemas de emisión digital. Que tamén queremos saudar desde aquí, non? Porque nos están escoitando por streaming. Despois quedarán penduradas as sesións tamén no que é o web do Consello da Cultura Galega. E, bueno, pois basicamente estes son os puntos de partida xerais, non? Sí, bueno, decir tamén que as nosas inquietudes sobre a arte galega non están aquí en todos os debates que facemos, senón tamén en unha páxina web que chamase Atalaya, onde están sendo incorporados cada vez máis artistas galegos con 10 obras cada unha e sobre todo os puntos de contacto deses artistas para que desde calquera sitio do mundo se sepa da arte galega e dos artistas galegos. Chámase Atalaya e aí se os informa de todos os acontecementos artísticos que están ocorrendo en Galicia, todas as exposicións, as publicacións, todos os eventos en relación ca arte, e que cando querades podedes consultarla porque é unha páxina moi instructiva sobre a arte galega. E máis, nada máis, non? Bueno, pois... Un pouco máis. Queda inaugurado este pantano. Sí, vamos a... Un balde de vaguas. Vamos a falar dos artistas e xa suben os que van a intervir. Preséntanos tú. Como se comentaba, entón, vamos a comenzar as jornadas coa intervención de... Veamos por aquí as tres gordos. Pois vamos a utilizar este sistema, xa que son mesas de 4 participantes cada unha das sesións, para que haxa tamén unha posibilidade de confrontar máis voces. Pensamos que da xente que temos chamado para cada unha das sesións son xente caracterizada por posicionamentos, por ter non só traballo, no caso dos artistas, obra, sino tamén voz, palabra, actitude, etc. Entón,
Por ese motivo están aquí hoxe Marc Caldas, Ángel Cerviño, Suso Fandiño e Loreto Martínez Troncoso, que son os 4 artistas que van a participar hoxe. E como formato vai a ser unha intervención individual de cada un, un tempo máximo de 30 minutos, non creo que cheguen a abordarlo cada un deles, a mellor. Pois o que vamos a facer é que interveñan primeiro 2, neste caso vai comenzar Marc Caldas e despois Ángel Cerviño, faremos unha breve pausa, tomar un pouco de aire, auga, o que se considere cada quen, e despois será tempo de intervención para Suso Fandiño, Loreto Martínez, e aí tiraremos cara a coloquio, debate e o que surda de aquí da interactividade que montemos entre todos. Bueno, pois basicamente, para presentar a Mar e Ángel, que son probablemente xa coñecidos para moitos de vos. Para presentar a Mar e Ángel, pois dicía, ambos os dous teñen unha actividade creativa xa de longa trayectoria. No caso de Mar é coñecida polos seus vídeos, fotografías, dende que hai xa, seus comenzos por terras valencianas, terras latinoamericanas, e logo xa por Galicia, dende a Facultade de Belas Artes en Pontevedra, onde está cada vez máis activa, cun grupo de investigación académica, con proxectos de comisariado, escrita que ten desenvolvido tamén en diferentes xornais, catálogos, libros ou outro tipo de publicacións, e penso que é unha das artistas que está facendo unha postura máis activa, reivindicativa, por unha parte de cuestións de xénero, de actividade, das mulleres. Un proxecto recente que tiña con Almudena Fernández era precisamente as artistas, facendo un especial fincapé no tema do A. E, bueno, penso que ten unha trayectoria de coñecemento, capacidade tamén de síntese divulgativa, crítica, como para ter unha voz e unha palabra aquí coa que portar datos importantes. E, por outra parte, xa remato, pois tamén temos a Ángel Cerviño, que tamén xa é un veterano de rock and roll, que dirían por aquelas bandas. Efectivamente, o seu traballo maioritariamente pictórico dende os anos 80 tamén creo que bastante coñecido, e a progresiva esquematización nos seus cadros, as súas iconas, as súas mensaxes, e todos os tonos subliminais que hai moitas veces referidos á psicanálise, ao sexo, á política, á economía. Fan del, pues, tamén non só un artista no sentido práctico productivo, sino tamén na parte teórica. Volvo tamén a esa visión de artista que acomete proxectos comisariais. Recentemente, hai uns 3 anos atrás, se non me equivoco, era Teleprompter, novas camuflaxes pictóricas, no Centro Torrente Ballester en Ferrol, e o pasado ano tiñamos aquí no Auditorio de Galicia unha das mostras que foi probablemente, dende un punto de vista personal, das máis salientables nos últimos anos, que era Casus Belli, refutación do contexto e recepción e conflictividade da arte contemporánea. Viñan por aí mesturados os termos, se me trabucan a mí máis. Bueno, pois ese precisamente ás veces un dos problemas, probablemente os tamén toque Ángel, recepción da arte contemporánea cara ao público, en este caso, cara a nós, que somos a mellor unha parte máis especializada ou penso que máis comprometida por ser xente que nos dedicamos. Penso que estades aquí xente que ven da formación de Belas Artes, de Historia da Arte, do xornalismo, de filosofía, de psicología, de arquitectura, de diferentes campos. E supoño que entre todos, pois cos tempos que corren, e se nos sentimos comprometidos co que é o mundo das artes visuais, algo teremos que facer e dicir, porque casi todas as, digamos, disciplinas ou outras seccións culturais, xa non exclusivamente no Consello da Cultura, senón penso que en Galicia, en España, no mundo, tal e como están as cousas, si dende o cine ou dende o teatro, a música ou a literatura, hai movementos, voces colectivas ou posicionamentos ante o estado das cousas. Parte da pregunta deste estado do sector aquí en Galicia é que pasa co sector das artes visuais, se non hai unha voz colectiva que suma individualidades, ou se é un sector que vai crevado, cada quen por libre, en fin, recepcións, conflictos e toda unha serie de nudos que temos aí, e que os artistas pois son os primeiros que terán a palabra para poñer en marcha. Paro e amaino para que teña marcha o arranque da primeira palabra. Vale, gracias. Vale. Bueno, en primer lugar, quería agradecer ao Consello da Cultura o terme invitado a estas jornadas, que penso que eran moi necesarias, era algo que quedaba pendente por facer, analizar
sector da arte contemporánea. Creo que, ademais, esta primeira mesa de debate, todo artistas de diferentes xeracións pode aportar diferentes puntos de vista, porque tamén, non é só que pertenzamos a diferentes xeracións, sino tamén, en certo modo, diferentes posicións no campo artístico e diferentes experiencias, non? Entón, estou segura que vamos complementarnos moi ben nas nosas posicións. Bueno, eu tentei facer unha reflexión facendo un pouco un repaso, seguindo tamén unhas liñas que nos aportaran desde o Consello da Cultura e que realmente son moi válidas para estruturar a intervención. Pero tamén vou tentar dar unhas cantas pinceladas respecto a liñas de actuación posible ou eivas que poderían buscarse, vías para solucionarse. Bueno, quero empezar con unha primeira reflexión respecto á consideración da profesión de artista, E eu creo que para a sociedade en xeral, para o conxunto da sociedade, non creo que sea unha profesión moi valorada, que teña un recoñecimento simbólico. Eu creo que sigue estando nunha posición feble. Pois, por exemplo, se preguntamos a media población que creen que é un artista de hoxe en día, un artista contemporáneo, nin creo que souberan moi ben definir cal é a súa actividade. Pois, ao mellor, no maior dos casos, pensarían que é un pintor entendido no sentido máis tradicional e probablemente masculino. Por lo tanto, ainda creo que menos se perciba cal é a función que pode ter un artista das artes visuais na nosa sociedade. Tamén é certo que esta falta de recoñecemento simbólico eu creo que tamén ten contribuído que o artista se aillase na súa esfera. E creo que débese a dúas cousas. Por unha parte, son cuestións pois propias do campo artístico, cuestións históricas que non vamos agora a explicar, pero o feito é que chega un momento o campo de arte péchase sobre si mesmo e deslígase, digamos, da sociedade amplia, de tal xeito que hai unha desconexión, unha barreira entre o que se está a facer no campo artístico e o resto da sociedade. É dicir, que a maioría da xente non coñece cales son aqueles criterios artísticos, aqueles principios en base a cual traballan os artistas, descoñece cales son os debates que están vixentes no campo. Entón, é normal que, digamos, que unha grande maioría da sociedade o sinta como algo alleo e extraño. Por suposto que unha solución sería tratar de achegar a públicos máis amplios, tratar de que se sentisen partícipes ou que estiveran máis familiarizados coa arte contemporánea. O sea, eso está claro que sería algo básico para quebrar esta barrera que hai entre produtor, o artista, e consumidor, o público. E xa apunto, aínda que logo volverei sobre este tema, que neste sentido sería primordial incidir nunha labor importante de divulgación da arte contemporánea que facilitase a súa comprensión, a súa lexibilidade e tamén o seu disfrute. É dicir, tampouco ten sentido que a xente acuda aos museos por un sentimento de obligación cultural, sino que teria que ser parte dun disfrute. Logo, por outra banda, tamén eu creo que o artista tamén é responsable deste illamento, máis alén de que a súa actividade, o seu traballo non sexa comprendido. E é que o propio artista tamén se ten replegado e quedado fora da visibilidade pública. Pois, frente, por exemplo, e vale o exemplo de Galicia, pero tamén vale o exemplo en xeral de España, frente aos cineastas, os escritores, ou a xente de teatro ou de literatura, que frecuentemente teñen tomado posicións públicas en asuntos políticos ou en materias culturais, convertíndose en caras visíveis. Os artistas son bastante máis descoñecidos, non adoitan a usar a palabra pública
e escasamente posiciónanse, ¿no?, en materias políticas ou incluso, ¿no?, en materias de índole social, ¿no? Outro problema tamén eu creo que en relación ou dentro do sector cultural, ¿no? Es decir, a relación do sector das artes visuais cos outros sectores. Eu creo que en Galicia, en xeral, hai unha excesiva sectorialización da cultura, é dicir, xa non só cousa das artes visuais, sino en xeral, ¿no? Por un lado van os do mundo do teatro, por outro os da literatura, etc., etc., ¿no? Os intercambios, as colaboracións, os apoios intersectoriais é algo que non é común. E, sin embargo, tamén sería algo que podería tirarse partido, ¿no?, destas colaboracións, destes apoios, pois porque entre todos, non, poderíamos un pouco reflexionar sobre o que é hoxe producir cultura en Galicia, non? Cal é a cultura que se está producendo aquí e agora, pero tamén poderíamos intercambiar estrategias para resolver problemas afíns, ¿no? Por exemplo, lembro dunhas jornadas intersectoriais que fixera Xosé Manuel Busán no Marco, era, bueno, ao amparo de Universa, en que invitaba a xente prácticamente de todos os sectores, do audiovisual, dos medios de comunicación, da arte, etc., etc. E realmente había problemáticas moi afíns ou problemáticas comuns, ¿no?, que poderían ser compartidas, ¿no?, e tamén un pouco intercambiar pues, experiencias, ¿no?, de que estrategias se teñen utilizado, que solucións se poderían aportar, ou incluso, aínda que xo sexa, pues, ter a solidaridade ou o apoio, ¿no?, de xentes de outros sectores, ¿no? Con todo, tamén quería resaltar que non é que todo sea así, que hubo intentos, ¿no?, pois de romper con esta sectorialización e sempre dende abaixo, o sea, nunca desde as institucións, ou non tanto desde as institucións públicas, sino máis ben como propostas, ¿no?, que surgiron así unha forma espontánea desde a base, ¿no? Pois, por exemplo, como foron os foros da cultura galega, creo que participaras en algún deles, non? No. No ano, entre 99 e 2001, eu ainda non estaba por Galicia, pero bueno, sei da existencia, ¿no?, dos foros da cultura galega. Logo, posteriormente, a partir do 2003, ¿no?, articulárase un foro negro, ¿no?, en torno á plataforma contra a burla negra. E, bueno, e actualmente, pois tamén os quería poñer algunhas imaxes, comeza a emerxer en Vigo outra vez pois esa colaboración entre diferentes sectores en torno a un movimento que se chama Contra a Demolición da Cultura. Bueno, pois precisamente polo que xa estamos vendo e polo que vai vir, non? Bueno, a primeira acción, non, que a tedes aquí foi en contra do peche do arquivo Pacheco, non? Como digo, non, reúne xente de diferentes áreas, da área do cine, da área do teatro, das artes plásticas, etcétera, etcétera, ¿no? Con esta idea, pues, a partir de accións evitando, ¿no?, o protagonismo, bueno, aquí ves a Laseiro, ¿no?, con una máscara, evitando, ¿no?, o protagonismo, ¿no?, e basándose, pues, no anonimato, ¿no?, incidir, ¿no?, pues, en conquistas culturais ou infraestructuras culturais que se están indo abaixo, ¿no?, con toda esta idea que hai agora, ¿no?, de que a cultura ten que ser rentable e que na época de crisis é perfectamente suprimible, ¿no? Bueno, eu creo que non fai falta, ¿no?, decir que as aportacións á cultura desde as artes visuais é necesario e obvio que non é algo que non se pode medir, ¿no?, en términos cuantitativos, ¿no?, en términos económicos, ¿no? E en cuanto ás demandas do sector das artes visuais e, bueno, da parte dos artistas, eso é algo que tamén se nos pedía que reflexionáramos e parece un pouco máis complicado porque eu diría que non é en absoluto un sector cohesionado, ¿no?, o sector dos artistas. Porque, entre outras cosas, teñen posicións diferentes no campo artístico e, por tanto, tomas de posición tamén diferentes e incluso diversentes, diría, ou totalmente contrarias. Por lo tanto, preocupacións, intereses
moi distintos. Eu creo, sinceramente, a estas alturas eu participei no seu día na Asociación Galega de Artistas Visuais de Galicia, pero penso que hoxe en día un proxecto que tente reunir, ¿no?, a todo o colectivo de artistas está condenada ao fracaso. Non é imposible representar toda esa diversencia, ¿no?, de intereses, e creo bastante máis en colectivos que se poden aglutinar en torno a afinidades, a determinadas afinidades, ¿no?, e que tampouco ten por que ser necesariamente de artistas, ¿no?, sino que poden ser xentes do sector da arte, ¿no?, pero que teñen máis en común, ¿no?, ao mellor sendo galeristas ou coleccionistas ou, dame igual, críticos ou comisarios ou artistas, poden ter máis en común que entre dous artistas, ¿no?, polo feito de ser artista, ¿no?, que ademais tamén teríamos que falar en realidad de que é eso, ¿no?, de ser artista. Entón, resulta bastante difícil, ¿no?, pensar en que demandas poden resultar máis ou menos comuns ao sector. Entón, vou enumerar algunhas, pero creo que algunas serán compartidas máis ou menos por bastantes artistas, outras bastante menos, ¿no?, e algunas moi escasamente, ou bueno, como diría, pues eso, por determinados colectivos de artistas. Bueno, creo que unha demanda, e creo que bastante ampla, ¿no?, sobre todo entre a xente, ¿no?, que traballa máis perto das institucións, sería que o traballo cultural se desenvolva con independencia respecto aos poderes, ¿no?, especialmente, ¿no?, respecto ao mundo da política, ¿no? Bueno, sabemos de sobra, ¿no?, que en xeral, ¿no?, hai unha visión moi instrumental da cultura, ¿no?, por parte dos poderes, pues que conciben o Museo de Arte Contemporáneo, o evento X, o a cidade Xacobea ou a cidade da cultura, ¿no?, como un instrumento, ¿no?, para atraer visitas á cidade, para darlle un ar de prestixio, ¿no?, máis que preocuparse realmente pola cultura en sí, ¿no?, sino como unha visión máis instrumental, ¿no? Eu creo que de sempre, ¿no?, hai bastante esta demanda, ¿no?, de exixir, ¿no?, que os poderes políticos asuman, ¿no?, este papel de xestión e de planificación respeitando a independencia, ¿no?, dos profesionais. E, bueno, neste sentido tamén habería de decir que sí que se fixeron avances, pois, por exemplo, nos últimos casos, ¿no?, dos museos de arte contemporáneo, que por primeira vez non foron elexidos, ¿no?, os directores a dedo, ¿no?, por designación política, ¿no?, sino a través dun proceso de concurso, ¿no?, é dicir, primaría, ¿no?, a competencia profesional por encima de calquera outro criterio. Entón, unha das preguntas, ¿no?, que aparece aquí na introducción das xornadas é se sería necesario ou pertinente, ¿no?, a creación dun IAC, un Instituto de Arte Contemporáneo a nivel galego, e sí, eu creo que sí, ¿no?, o IAC, ¿no?, aglutina, como decía, ¿no?, asentes, a diferentes asentes, é dicir, artistas, galeristas, comisarios, etc., da arte contemporánea. Que estaría máis pendente, pois, de que existiran boas prácticas. Por suposto, isto non vai ser unha demanda para absolutamente todos os artistas, estarían conformes con ela, ¿no?, cando estaba dicindo que hai diferencia. Pois sí, interesaríalle, por exemplo, aos artistas máis próximos ou máis interesados, máis perto da institución. Por exemplo, os artistas que se instituen ao marxe da institución, pois, en realidade, un IAC daralle bastante igual, ¿no? Bueno, outra cousa que creo que tamén debería de traballarse, é bastante complicado, pero realmente é algo bastante pendente, é tratar de buscar medios para superar a posición periférica de Galicia, ¿no?, e tamén o complexo, ¿no?, de periferia que se xenera, ¿no?, por causa desa posición, ¿no?, e que, entre outras cousas, afecta, ¿no?, a percepción que temos de nós mesmos, ¿no?, pois, e como sabedes, ¿no?, ten casi como dous movimentos opostos, ¿no?, por un lado pode ser o rexeitamento, ¿no?, respecto do propio, e a fascinación, ¿no?, respecto a todo a foráneo, pero tamén pode ser totalmente o contrario, ¿no?, é dicir, a adhesión, digamos, a crítica, ¿no?, a todo o que se fai aquí, sin realmente ser exixentes, ¿no?, respecto a nosa calidade, ¿no?, a calidade da nosa produción cultural, é dicir, que podemos caer tamén moito na autocomplacencia, ¿no? En calquera caso, ¿no?, eu creo que hai que traballar, algo que todavía está moi pendente, o de establecer canles, ¿no?, de dobre fluxo entre, digamos, as periferias e os centros, e podemos trasladarlo
non só unha cuestión, se queredes, galega, no? Sino que tamén é un problema, no? do que participa tamén España, no? A imposibilidade, no? Dos artistas españois, no? O digamos, a cota, no? Que moitas veces teñen, no? Para traballar fora de España, no? Para intercambiar con outros centros, no? É dicir, que os nosos centros de arte contemporáneo, os nosos museos de arte contemporáneo non sean primordialmente, ¿no? un lugar para recepcionar unha cultura, ¿no? que está emitida, ¿no? Desde centros de poder cultural, ¿no? Sino que tamén sea capaz de crear, ¿no? Estas relaciones de dobre fluxo con os centros, ¿no? Ou aínda máis fácil, digamos, ou máis doado, máis asequible, ¿no? Podería ser tratar, ¿no? De abrir vías con outros lugares periféricos, con outras posicións máis periféricas. Por exemplo, estou pensando no caso de Portugal, non? De Portugal sabes pois, que hai unha intensa presencia, non? Nas institucións galegas e incluso españolas, non? Un pouco tamén depende, non? Da área de España, non? Pero digamos que esa presencia, ¿no? Esa búsqueda, ¿no? de ter un eido profesional alén de Portugal é algo que consolidouse, ¿no? En España. E, sin embargo, nós ao revés non o facemos, ¿no? Temos a Portugal relativamente perto e non hai ese intercambio simétrico, ¿no? Pois mira, a única excepción así máis recentemente, ¿no? Sería a exposición de Barbie, que depois de celebrarse no Marco levouse para a Fundación Carlos Gulbenkian, pero foi un fito como aillado, ¿no? Despois diso parece que non hai idea, ¿no? De ter unha continuidade. Outra forma, ¿no? Na que se podía traballar buscando, ¿no? Digamos, esa complicidade ou ese intercambio con zonas máis periféricas e que, polo tanto, poden dar lugar, ¿no? a relacións máis simétricas, pois do mesmo xeito, ¿no? Que Portugal tense preocupado moito pois, por tirar, digamos, das súas conexións, ¿no? A través do pasado que os uniu, ¿no? Con Brasil, ¿no? Do mesmo xeito que tamén a arte brasileira está tendo moitísima presencia en Portugal e a arte portuguesa en sentido contrario, ¿no? Tamén está sendo levada a Brasil, por exemplo, aquí, ¿no? Con toda a historia que temos da inmigración, sin embargo, eso non se produce con Latinoamérica, ¿no? Esa búsqueda de contacto, esa búsqueda de intercambio. Outra cuestión que creo que tamén sería importante, e isto probablemente, sobre todo para os que se queren posicionar máis nunha cultura alternativa ou nunha cultura que a veces está un pouco ás marxes, ¿no? da institucións, es que a cultura non este dictada de arriba a baixo, ¿no? Es decir, o que coñecemos, ¿no? O modelo cultural, a política cultural habitual que coñecemos é pois que os poderes públicos, ¿no? Invirten, ¿no? Grandes fluxos de dineiro en infraestructuras culturais pois que son tal cual, ¿no? Como os que se fan en outro contexto, ¿no? Sin adecuación ás nosas necesidades, sin averiguar que é o que necesitamos en Galicia, ¿no? Ademais, moitas destas infraestructuras a veces créanse sin contar con os suficientes orzamentos que garantan a súa continuidade, ou que garantan, ¿no? A calidade da oferta, ou a veces ni siquiera con un proxecto definido, ¿no? Entón, neste sentido, eu creo que tamén sería importante reforzar tramas culturais xa existentes e atender as necesidades locais. Por exemplo, logo sei que Ángel Cerviños vai falar un pouco destes grupos alternativos, ¿no? E entrarían, ¿no? Dentro desta visión, é dicir, son grupos que surden, ¿no? Por necesidade propia, por inquietude propia, ¿no? E que habería que apoiar, ¿no? É dicir, non facer unha cultura sempre de arriba a baixo, ¿no? Sino que un pouco escoitar, que ver que o que está surdindo, ¿no? E apoialo, ¿no? Este un pouco foi o planteamento que se fixo no Brasil con os puntos da cultura, que tiñan a función de detectar que estaba surdindo, que tecido cultural estaba activo e apoiar, ¿no? Iniciativas xa funcionando, xa en cursos, con unha certa solvencia, ¿no? En vez de crear, digamos que da nada, ¿no? Bueno, unha demanda na que supoño que máis ou menos sí que estarían conformes todos os artistas
sería o de ter un labor retribuído, é dicir, que o traballo, ¿no?, de artista sea retribuído como máis ou menos sucede noutros sectores da cultura. A cultura, xa sabemos que en xeral ríxese moito pola gratuidade, ¿no?, pero no caso das artes visuais é unha cuestión histórica aínda máis, por exemplo, respecto a outros sectores, ¿no?, que cando traballan cobran, ¿no?, ou incluso dentro da campo da arte respecto a outros asentes, é dicir, os artistas siguen sendo, ¿no?, os que non cobran pois frente a calquera outra función que se poda desempeñar, ¿no?, como comisariado ou como a crítica, ¿no?, con todas as excepcións que pode haber, como digo, de que moitas veces trabállase, ¿no?, no réxime da gratuidade. Logo, creo que tamén outra demanda fundamental sería ter maior nivel de participación dentro do campo. Pois, por exemplo, xa nos falábase, non? Pois de ter, por exemplo, un papel, unha presencia nos patronatos dos museos, non? De tal forma que os artistas poderan funcionar, non? Pois naquela vigilancia, naquel control, non? De como funcionan as institucións, ou tamén, por exemplo, de ser asesores, non? Pois, se pensamos en moitísimas das publicacións que se fan, non? Que recopilan cuáles son os mellores artistas da época, non? Pois dame igual, a nivel internacional, galego ou a nivel de España, non? Sempre son os asesores, nunca incluen artistas, nunca hai artistas aí no medio desos comités asesores, e, bueno, e, sin embargo, aqueles comisarios ou aqueles críticos tampouco son os artistas os que elixen, é dicir, sempre son os elexidos de los elexidos, non? Eu creo que eso, sí que fai falta unha maior participación, non? E moitas veces dicense, bueno, es que os artistas aí non poden entrar porque eles son arte e parte, non? É dicir, non serían imparciais, teñen intereses aí no medio, non? E, bueno, iso é tan certo como decir que tamén calquera comisario ou calquera crítico ten intereses, é dicir, calquera que estamos posicionados no campo estamos posicionados en determinados lugares, é dicir, somos afines a determinadas manifestacións artísticas ou prácticas artísticas, entendemos a arte de unha determinada forma, por lo tanto, interésanos diferentes cousas, o sea, que é tan certo eso, non? Como que tamén están posicionados, non? Os demais asentes. Bueno, e o que tamén considero que aínda é algo pendente sería superar o androcentrismo, bueno, xa decía antes, non? Xeve Penelas, non? Que sí que estou en varios proxectos, non? Encamiñados, non? A propiciar a visibilidade das mulleres artistas, porque aínda é unha materia pendiente, non acceden ao campo da arte en condicións de igualdade, nin teñen as mesmas posibilidades de permanecer, nin consiguen a igualdade de circunstancias acadar o recoñecimento no mesmo grado, non? Entón, neste sentido, que non era unha cosa que se planteaba, pero tamén podía plantearse, é necesario un MAB en Galicia? Pois o mellor sí, non? E tamén, de novo, estamos ante unha institución, non? Que non reúne só a artistas, non? Sino a xente do sector, non? De diferentes áreas, da crítica, do comisariado, etc. Pois probablemente, non? Sería necesario un MAB en Galicia, non? Que, por certo, hai pouco acaba de sacar, non? Un libro de como está o sistema de arte en España, e eu creo que tamén sería interesante, non? Mapear, non? O caso galego. Pois, por exemplo, no que o porcentaxe, non? Das alumnas de Belas Artes son o 70%, e logo a súa presencialidade en exposicións, etc., é bastante exigua, non? E como directoras de centros? Que centro temos? Estamos falando de artistas. Non, digo que... Por se acaso, para que se alguén non lle quedou claro, MAV, MAV, Mulleres nas Artes Visuais, na asociación a nivel nacional. Mira, voy a pinchar de paso. Por se acaso, non? Lo tengo por aquí. Todo esto. Vamos a ver. Siempre unos 5 minutos que quedan ahí. ¿Me quedan 5 minutos? O sea que tengo que apurar mucho, ¿no? Bueno, cuestiones económicas, non sei se meterme en cuestiones económicas porque parece que sempre o que dá máis pena, non? Bueno, vou ser un pouco positivo e vou decir, por exemplo, que algo se ten mellorado no sentido de que agora se costea
ou é bastante habitual costear a produción, no? Cando se trata dunha obra nova, no? Que o artista presenta nunha institución ou un proxecto novo ou unha obra específica, no? Iso, por exemplo, hai 20 anos era algo impensable, no? Tamén é certo que esta mudanza, no? Da situación ten cambiado, ten contribuído que as obras tamén, o plantexamento artístico ten mudado, no? A que se fai obra específica, no? Por lo tanto, digamos que é máis razoable pagar a produción ou proxectos por encargo, tamén que os costes das obras teñen aumentado, incluso as dimensións dos espacios, no? Que requiren tamén outro tipo de obra moitas veces máis costosa, no? Entón, tamén outra cosa que se plantexaba, no? Era que facer con os dereitos de autor, con os conflictivos dereitos de autor, no? Eu creo que moitas veces foron unha vía para que os artistas polo menos sufragase, no? Alguno dos seus gastos, xa que non se retribui o traballo, é dicir, é moi frecuente que os artistas cobren honorarios, no? Frente a calquera outro traballador da cultura, e moitísimas veces, digamos que se había algún tipo de retribución, pois das exposicións que facía un artista era a través dos dereitos de autor, no? Pois da súa obra que sai reproducida en catálogo ou en televisión ou en vídeo, no? Como digo, é un tema bastante conflictivo e quizá, no? Os dereitos de reproducción dos artistas poderían perder a súa función na medida en que o artista empezase a recibir honorarios, é dicir, na medida en que o seu traballo considerase como tal e empezase a ser retribuído, non? Por exemplo, hai unha curiosa excepción, non? Que sucede nas obras audiovisuais, non? E é que como trátase un sector que sempre estuvo máis metido na industria cultural, a un artista que traballa no campo do vídeo páganselle os dereitos de comunicación pública, é dicir, por expoñer a súa obra en vídeo en sala, se está nunha entidade que representa os seus dereitos, cóbranlle a sala por reproducir a obra, non? Sin embargo, ningún artista cobra por ter a súa obra colgada nunha sala, se é pintura, fotografía, escultura ou o que sexa, non? Aí sí que hai unha excepción, non? Por lo tanto, eu creo que a ampla xeralidade dos artistas teñen un segundo traballo, non? En realidad, un bo sustituto do que era a antiga renta aristocrática, non? Pois sí, un segundo traballo, incluso eu diría que os artistas máis recoñecidos a nivel internacional, non? En realidade, non? Casi todos teñen un segundo traballo, non? En que traballan os artistas? Eu creo que eso pode ser moi variado, no? Desde actividades máis perto, no? do campo artístico, como pode ser a mellor o campo do diseño, o campo do audiovisual, hasta, digamos que todo tipo de traballos moi afastados, no? Quizá a docencia, no? Continúa sendo unha boa opción no sentido en que permite ao artista manterse, no? En contacto, no? Con os seus intereses, coas súas preocupacións, no? E ao mesmo tempo, digamos, ter máis liberdade de horario, non? Pero desde logo que tamén hai outros artistas, pois, ao mellor que sobreviven, pois sí, con as ventas, concursos, bolsas, outros que malviven, outros ao mellor que, pois, teñen un amparo familiar ou unha boa situación económica ou tal, e, bueno, e tamén, por suposto, que hai os exitosos, non? Pero eu creo que, en xeral, o máis frecuente, ¿no? É que exista un segundo traballo. E logo tampouco debemos de esquecer, ¿no? Que o artista como tal tamén dentro do campo da arte pode cumprir con diferentes funcións, ¿no? Pues, por exemplo, como comisario, ¿no? Ou como crítico, que son labores, ou como conferenciante, ¿no? Que son labores que sí son retribuídas, ¿no? Entón, entre o segundo traballo e ese exercer, ¿no? Múltiples funcións, desempeñar, ¿no? Múltiples tareas dentro do campo da arte, eu creo que vai por aí a cousa, non? Quédame pouco? Todo yo 5 minutos. Hasta 5 minutos. Creo que va a saltarme todo o que tiña pensado. Bueno, en realidade, eu creo que se vemos o panorama tanto pola parte de como está funcionando o campo da arte en Galicia a nivel de formación, de difusión ou de produción, por todos os lados hai eivas, non?
Pois, por exemplo, a formación, desde logo que teria que ser moito máis continuada, no? Porque o que permite ao artista estar en contacto coas vanguardas internacionais, a posibilidade de poder viaxar, de estar inmerso, no? Nun contexto de creación e de intercambio, no? Alén das nosas fronteiras, eu creo que iso é fundamental e repercute na calidade dos traballos, e iso foi unha vía, no? Que no seu día pues, abriron, no? Bolsas como as Erasmus, tamén logo bolsas das fundacións, no? Pero tamén a día de hoxe hai que decir que esas bolsas son insuficientes, que ao mellor son puntuais nun momento da trayectoria do artista, pero non permiten, digamos, ter esa formación ou esa familiarización, esa inmersión no medio de forma máis continuada, non? O sea, son como un pouco accións, non? Moi puntuais. E logo tamén quería resaltar que con o novo plan Bolonia, as becas Erasmus, tal e como é, non? O apoio económico que reciben os estudiantes, van a poder disfrutalas estudiantes con recursos económicos, é dicir, son elitistas. Ou senón con muitísimos esforzos, pero non están pensadas para que podan ser disfrutadas ampliamente. Vamos a ver, algo máis por aí. En cuanto á difusión, vou só señalar un par de cousas. Por exemplo, quería destacar, ¿no? Que é moi importante o traballo de Atalaya. Espero que teña continuidade e que consiga tamén ser coñecido no exterior, ¿no? Porque de algún modo ven a tomar o relevo supoño, que daquel proxecto do CEGAC, espazo documental, ¿no? Que tuvo unha vida breve, ¿no? Que supoño que a súa vez, ¿no? Toma como referente a Anamnese, que é un proxecto que naceu en Portugal tamén para dar visibilidade aos artistas portugueses, ¿no? Entón, considero que sí que é un proxecto moi necesario por saber un pouco que se está facendo en Galicia, ter un pouco esa visión panorámica. E eu creo que esa visión panorámica tamén sería necesario tela a nivel do formato expositivo. Ao mellor, de forma periódica, pois, por exemplo, estou pensando nun formato tipo panorama da arte brasileira, que se realiza todos os anos en Brasil, ¿no? E que permite pues, mapear, ¿no? Digamos, a actividade do sector. E outra cosa que creo que tamén é importante, mapearla interxeracionalmente, ¿no? Porque moitas veces estamos abusando, ¿no? Das exposicións xeracionais, ¿no? Entón parece que todo como actuacións guilladas, non sabemos, parece que ningún artista desta xeración non ten nada que ver coa anterior, que non hai ninguna liña de xenealoxía, que non hai ningún tipo de herdanza ou de liñas de continuidade na arte galega, non? Entón eu creo que iso tamén é unha cuestión que está por facer, non? Un pouco trazar, se queredes, non? Esa idea de herdanza cultural ou de liñas de continuidade que tamén mudaría a percepción, non? Que temos de nós mesmos, de nosa cultura e da arte, non? Que se fai en Galicia. E vou deixalo aquí entón, porque sei que iba a falar un pouco tamén de espacios de difusión alternativos, pero sei que vai falar Ángel Cerviño, entonces xa vos deixo con ele, e se iso, pues no debate ao mellor apunta alguna cousa máis, vale? Vale. Moitas gracias, Mar. Bueno, Mar abriu moito campo de visión, entón vou a tratar de cerralo, decir só un par de cousas máis puntuales, directamente a chorar un pouco pola crise. Penso que o que estamos a vivir, paso directamente xa ao tema, penso que o que estamos a vivir é o fin dun modelo de relación da administración cas artes. En Galicia este fin ainda é, bueno, máis costoso porque, digamos que a relación era, bueno, a inversión en arte era máis limitada. Non quero deixar de decir que estamos nesta situación, vaise facer unha exposición este verán que vai a costar, según dice a prensa, 1,5 millón de euros na Cidade da Cultura. Me parece en absoluto despilfarro, non polo que costa, sino porque é unha exposición que xa se fixo varias veces e, de feito, moitas das pezas ainda creo que están embaladas de anteriores xacobeos. Dito isto, vou pedir disculpas, pero vou a ler para non perderme nada.
penso que a crise na que estamos inmersos, antes que económica ou política, é unha crise de valores, unha crise ideolóxica ante a que todos haberemos de posicionarnos. No contexto desa crise ideolóxica, quizá chegou tamén a hora de que o artista reformule o seu papel dentro da sociedade na que vive. Que ofrecemos, que aportamos a esa sociedade cuxo apoio solicitamos, desde o punto de vista da elaboración simbólica da refundación dos valores colectivos, que ofrecemos, como, a quen? Penso que cada un dos artistas ha de facerse estas preguntas antes de seguir adiante. Se aceptamos que a crise é fundamentalmente unha crise ideolóxica e de valores, entón a saída só pode vir dunha redefinición colectiva deses valores que entraron en crise. Se o que pretendemos é poder seguir desenvolvendo o noso traballo nas novas condicións debuxadas por o colapso do sistema de arte que ata agora coñecíamos, imponse a necesidade dun esforzo colectivo por repensar e reformular de arriba a baixo o papel de cada un dos axentes implicados, produtores, ou sexa artistas, exhibidores, comercializadores, críticos, compradores e mesmo sectores e administradores públicos. Personalmente estou convencido de que a máis urxente das tarefas pendentes é a creación dun novo tecido social ao redor das prácticas de produción artística e elaboración simbólica. Restaurar un tecido social, un sistema de relacións, que nas últimas décadas quedou reducido a relacións comerciais establecidas ao redor dun determinado tipo de mercado especulativo. Como dixo antes Mar, queremos un mercado de arte, necesitamos un mercado de arte porque queremos ser profesionais e vivir do noso traballo. Pero posiblemente necesitamos agora un mercado diferente, un mercado non especulativo, un mercado integrado nun conxunto maior de prácticas sociais, produción de discurso, investigación cas linguaxes plásticas, mestura de públicos, espazos transversais para encontros de creadores, residencias, intercambios, etc. Esta, volvo a insistir, é unha batalla ideolóxica. De feito, que o mercado da arte sexa tan fortemente especulativo susténtase tamén sobre unha construción ideolóxica, a idea do artista como xenio que, tocado pola graza divina, crea obras dun valor incalculable e dun prezo desorbitado. Estamos, pois, abocados a xerar novas demandas de produción simbólica nas que o sistema de relacións comerciais non se constitúa como núcleo duro en torno ao cal as demais actividades xiran e se organizan. Novas demandas que van propiciar tamén un cambio no sistema de prezos e modificar sustancialmente as estruturas e os comportamentos sociais do propio mercado. Neste senso, estánse a dar novos movimentos. Ven a través de iniciativas individuais ou de pequenos colectivos de artistas, críticos, comisarios e emprendedores varios, e estáse a plantexándose a necesidade de pôr en marcha novos modelos, de investigar outras formas de produción, exhibición e comercialización da actividade artística. Algúnas destas opcións están comenzando a actuar sobre o terreo e outras xa fracasaron. Pero a inquietude e as ganas de experimentar coas posibilidades de novas prácticas sociais ao redor da produción simbólica é un feito innegable. Entón vou a falar de 3 ou 4 experiencias que están ahora mismo funcionando. Bueno, unha acaba de morrer este mismo ano. Hai moitas máis. Eu vou a falar das que teño no meu entorno inmediato e das que, bueno, de alguna forma, pois teño unha relación persoal con algúns dos participantes. Entón, a primeira que vou a falar é o Halcón Milenario, un novo espacio expositivo na cidade de Vigo que nace da espontánea actividade dun grupo de artistas que nun momento determinado decide abrir o piso que compartían como taller e club para as súas reunións privadas a exposición de obras de outros artistas que consideran merecedores de atención e que estaban atopando dificultades para mostrar o seu traballo. Desde entón a actividade disparouse e atopáronse cun numerosísimo público disposto a acudir ás exposicións. Só abren un día a semana, só abren o venres e convertíronse nunha sala importante en Vigo abrindo un día a semana. Eles, cando empezaron con isto, está claro que non existía a vontade de crear un espazo alternativo para arte contemporánea, pero unha vez abertas as portas, a realidade penetra en tomba como unha inundación de creatividade e propostas e inquietudes que estaban latentes esperando que alguén lles abrise unha canle para se manifestar. Outro proxecto que está ahora mismo tamén funcionando e que con moi boa perspectiva é o Furancho de Arte Contemporáneo Peregrina, aquí ao lado, un espazo alternativo no que colaboran artistas e críticos culturais que tamén está rincando as súas actividades ahora mesmo.
pero que de momento se ofrece un espazo expositivo de intervención que pode funcionar como sala de concertos musicais ou como organismo para a produción e intercambio de saberes e bens, e que xa ten en marcha ou está disposto a experimentar un plan de financiamento basado en fórmula de micromecenazgo, ou chamado crowdfunding ou financiamento en masa. E dispostos tamén a coordinarse con outros organismos de similar filosofía para pôr en marcha un programa de residencias e intercambios con artistas de outras comunidades. Algún dos responsables creo que anda por aí, logo no turno de palabra penso que nos poden... Se ten por aludido. Me estás axudando. Vale, ya. As imaxes que está manexando, supoño que non dai estaredes vendo, son do FAC de... Outro espacio que non ten nada que ver con Milenario nin co FAC é o espacio Sirven. Digo, non ten nada que ver porque conta, polo menos para a súa posta en marcha, co apoio do grupo empresarial do coleccionista Luis Sirven, que converte periódicamente a súa tenda en lugar de charla e exposición de obxectos artísticos, de un lugar de encontros culturais para un público totalmente transversal, onde mesmo se pode asistir á proxección do clásico documental acerca de Niza, que Jean Vigo rodou no 1930, como unha conferencia dun par de diseñadores industriais, como a última vez que estuve ali, Núñez Gasco, un xoven artista que está implicado o seu traballo cas performances e cos artes escénicas, expuxo, unhas líneas básicas do seu traballo e ao mesmo tempo aproveitou para recrutar público para participar nos seus próximos proxectos. Hoxe mesmo, creo que abre as portas ás 8 da tarde, están ali dando unha conferencia sobre a historia da paisaxe sonora en relación co Festival Sin Sal, que é outra das experiencias a ter en conta, porque comenzou como unha cousa puramente musical, pero está, abríndose a outro tipo de traballos artísticos. E o último do que vou a falar, pois, acaba de morrer estes días, tras 2 anos de actividade, que é a Asociación Cultural Amalgama e o seu Centro de Gravedade Permanente. O proxecto nace como asociación cultural e plataforma creativa de un grupo de novos artistas relacionados ca Facultade de Belas Artes, músicos, ilustradores, deseñadores, que deciden asociarse para xestionar un espacio destinado a propiciar encontros entre os diferentes axentes culturais que, segundo as súas propias palabras, vagan orfos polo armazón cultural galego. Un baixo de 200 metros cuadrados, xenerosamente cedido por un particular por amor á arte, como se fai a mitad das cousas aquí neste país. Ali podían encontrarse galería de arte, sala de concertos, un espacio ambivalente, taller de serigrafía, laboratorio de fotografía, biblioteca, tenda, salón, cantina. E pensaron en subsistir económicamente cun sistema de socios e unha rede social, unha verdadeira rede social, non estas outras nas que andamos todos enredando, e abonando cada un a modesta suma de 5 euros trimestais. Pasaron os anos, as dificultades para facer efectivos cobros dos recibos, os problemas cos veciños cando chegaba a hora dos concertos de ruidismo que organizaban, a policía foi un par de veces por ali, as discusións internas e a disminución de, supoño, co desinterés do núcleo máis activo, deron o traste cunha experiencia que serviu sobre todo para demostrar que si é posible argallar as cousas de outro xeito, que basta con facerse o propósito. Pero este amalgama cerra, pero atrás quedan moitos meses de traballo, exposicións, cursos, concertos, proxeccións e centos de persoas que en algún momento formaron parte activa de calquera dos eventos e que seguramente están dispostos a volver a intentalo. Como se pudo ver, son 4 experiencias absolutamente distintas e, digamos que nacen desde puntos de vista e desde posicionamentos e axentes artísticos totalmente distintos, pero gustaríame resaltar 2 características comuns. As 4 nacen dunha iniciativa privada, sin ningún apoio institucional, sin ningún diñeiro público, e as 4 teñen, desde o seu mesmo nacemento, un forte carácter multidisciplinar. No grupo que pon en marcha o proxecto implica sempre a distintos axentes activos no sistema artístico.
no primeiro que falei, que era o halcón milenario, pois son artistas, docentes das artes plásticas e tatuadores profesionais. No caso do FAC, unha crítica cultural e dous artistas. No caso do Espacio Sirven, o coleccionista e un comisario. E no caso da amalgama había de todos, artistas plásticos, músicos, diseñadores e mesmo un arqueólogo. Bueno, pois isto, digamos que é así un pouco unha pincelada de movimentos que se están dando no corpo do sistema de arte e que non incluyen, como se ve, só artistas, senón a comisarios e outras xentes. E, bueno, teño aquí máis cousas, pero, bueno, quizá máis adiante no coloquio. Deixamos que veña os restos participantes. Está. Pois facemos un mini break, se queredes. Ou queredes as vosas intervencións? Como está resultando? Por asustes de tempos, entre a combinación que fixeron aquí ahora Mar e Ángel, quedamos nas 6 da tarde, e entre vos dos dous collemos carrerilla cos dous. Estades dispostos e preparados? Pois entón facemos aquí un retruque momentáneo. Non sei se mirades os papeliños. Facemos aquí un pouco de logística para que lo de manter as identidades e non desnominalizarnos esas cousas. Bueno, pois aproveitando logo collemos un pouco de aire, vamos a darlle paso ás intervencións de Suso Fandiño e Loreto Martínez Troncoso, por decir así dúas cousas rapidamente deles, na que tedes todos os currículos e a documentación que vai co programa das jornadas, todo isto, pois así, máis que nada por tonos casi entre íntimos sentimentais, pois tamén de alguma maneira ou cordiais, por falar de Suso, por exemplo, que coñeces hai máis tempo, é un caso tamén bastante curioso, representativo e significado dentro da actividade artística en Galicia, formación doble entre Historia da Arte e Belas Artes, mesmo pasados musicais, é unha actividade artística cunha liña de traballo, non sei se logo esa mesmo irá comentando a súa maneira, introducíndose dende os supostos warholianos ou dende querer cara dentro do propio, as propias entrañas do sistema artístico, non? Da institución arte, do sistema, das persoaxes que a compoñen, etc. E xeralmente, pois, ten unha actividade, un discurso bastante dinámico e punzante, mesmo as últimas estadías en Londres teñen aportado novas perspectivas e seguro que por aí aportará contrastes Santiago-Londres e o que toque. E no caso de Loreto, por deixarse tamén presentada, formada entre Facultade de Vigo, Burdeos, Lyon, vivindo entre Porto e París, é un tipo de obra máis inmaterial, casi por aproveitar propias palabras dela, máis recurrente co tema dos textos, da literatura, da expresión escrita ou falada, con presentacións que moitas veces teñen que ver coa performance directamente, con accións, con estéticas relacionais, e que ven hoxe de Porto directamente, onde está preparando algunhas cousas, se non me equivoco, cara a Guimaraes, e tamén próximamente para a Fende la Buisson en París, e unha galería en Vigo, PM8, co cal, pois, tamén é un perfil de artista, digamos, que, ainda que está vinculada a Galicia, e pouco ano pasado estaba a súa exposición no Marco, entrar en la obra, pois a mellor ten un perfil máis zigzagueante, digamos, ou máis, antes falaba Mar dos vínculos con Portugal, pois precisamente estando ahora vivindo en Porto, pois probablemente teña máis cousas, unha mirada diferente que aportar, non? Bueno, pois aí quedamos dous meses presentados, de todos. Ben, básicamente vou intentar ser todo o rápido posible porque o tema é super amplio, podémoslo
coller desde moi diferentes puntos de vista e, bueno, me poño o lío porque realmente é bastante o material, non? Ahora analizar a situación existente en Galicia, dende o meu punto de vista, é interesante ubicar dentro do seu contexto. Me resulta moi difícil falar de Galicia sin falar do resto do Estado español, como mínimo, non? O caso español é paradigmático de alguna maneira ou ten as súas peculiaridades debido ao seu entorno autonómico de comunidades. Neste mapa que vedes aquí, a situación dos colores é unha situación indicativa. Bueno, isto son unha serie de informes, son os únicos informes que temos sobre arte contemporánea a nivel sectorial que eu conozco personalmente da Asociación de Artistas Visuais de Cataluña. Son do 2006, pero é o único que existe. Existe, non sei debido a que extraña razón, unha borrosidade absoluta para coñecer o sector, analizalo, desglosalo ou simplemente intentar entender por que suceden as cousas. O nivel de actividade a nivel do Estado español vería marcado por esa gama cromática e por estes datos nos que estaría Galicia en 4,3, non? Ás veces nos preguntamos sobre a mal chamada visibilidade dos artistas galegos, non? Básicamente, o noso peso no resto do Estado español é este, porque realmente creo que plantear a cuestión dende a localización autonómica ou nacional, dependendo da ideoloxía de cada un, é relativamente desacertado, non? Estamos en continuo movimento, en continuo tránsito. Temos un centro moi focalizado que é Madrid, e non querer evidenciar que hai unha centralidade pese a nosa centralidade, creo que equivocar o debate. Non é anecdótico que un museo se chame nacional, non? Sabedes, a nivel de historia, todo o que ten connotación de nacional ten unha connotación completamente xacobina, no meu punto de vista, non? Un museo creado no seu momento para identificar unha ideoloxía, para identificar como un gran catafalco onde se introduciría o gran icono da recén estrenada democracia. Existen unhas relacións de poder moi evidentes que aquí nos tocan moi de cerca. Si, bueno, aí surdiu unha pequena sonrisa, non vou a decir nada máis, non? E esa relación co centro do Estado español, que non vou entrar a valorar, é a que non creo que sea, non me interesa valorar isto do punto de vista político, é que produce un maior nivel de visibilidade ou non visibilidade. Curiosa palabra tamén, visibilidade, que ven sustituir a palabra habitual que se utilizaba, que era éxito, non? Ben, outro punto que nos ancla directamente a unha corte centralizada é Arco como un fenómeno que, por pouco que se viase, nos damos conta de que a situación dos artistas dentro do Estado español é completamente distinta, non? Porque todo, desgraciadamente, do meu punto de vista, parece xirar en torno a moi poucos factores. Unha presencia institucional amplísima, unha feira anual que todo modifica, que todo condiciona e que ten un poder de visualización do artista e, por ende, das galerías e, por ende, do sector desproporcionado do meu punto de vista. Que esta presencia, esta situación actual que estamos a vivir, pois, como fixeron este ano nesta intervención non esperada, obviamente, polo periódico País, que pretendía xogar o rol de enrollado, de progre, vamos a levar uns chicos guais que nos fagan uns fantásticos grafitis para así ser moi modernos. Isto foise das mans, non sei se coñecedes a intervención desta artista, directamente renegou do lugar onde se lle tiña asignada a súa intervención para directamente cubrir de pintura todo o stand do país. Esta imaxe interésame para introducir a situación que ven, do meu punto de vista, a condicionar todo. De alguma maneira, o vello non acaba de morrer e o novo non acaba de nacer, non? Como dicía Barthes, non? Entón, esta crisis é unha crisis que nos está afectando desde o punto de vista que o Estado español ten unha presencia institucional dentro do mundo do arte amplísima en comparación con outros países. Este intervencionismo, esta retroalimentación do sector cargado de clientelismos, que logo analizaremos, cargado de necesidades de propias, que nos ha afectado de unha maneira total. Temos convertido os autores, e esta é a parte que me interesa quizás máis, non? Temos convertido nun reflexo como nesta coñecidísima obra de Magritte, un reflexo de nós mesmos, preguntándonos
sobre a nosa identidade, sobre o noso, toda unha serie de problemas de localización, de identificación, sin preguntarnos, de alguna maneira, quen éramos nós como artistas e que rol estábamos xogando como artistas. Este rol, como xa anticipaba Mar, é un rol bastante desgraciado. Non vou a xogar un papel moi lacrimógeno en canto a falar dos artistas, porque penso que temos a maior parte da responsabilidade da nosa situación como artistas. Pero, bueno, é curioso, e a modo simplemente de anécdota, citar que a nosa situación laboral está no borde de ningunha situación laboral. Realmente, non sei que sucedería hoxe se tuveran que, como nos antigos carnés de identidade, poñernos a profesión, porque non se nos pode poñer unha profesión como tal, porque non existe como tal. Se nos mete, como podedes ver neste texto, este é un artigo da revista profesional do Ministerio, do propio Ministerio de Traballo, as actividades artísticas como zonas de frontera del derecho de trabajo, otros profesionales del arte, escultura, dibujo y pintura. La escultura y la pintura, así como el dibujo, que no deja de ser una variante de la pintura. Aquí el legislador se pone crítico, no sé quién le pide a él que haga esta disquisición, pero a fai. Pueden constituir, desde luego, una actividad artística. Y quienes a ellas se dedican pueden ser, sin duda, artistas. Pese a que las normas laborales, bueno, esto sigue, ¿no? Non quero aburrir, pero para que pensades, de alguna maneira, simplificando, cal é a nosa posición a nivel laboral que é completamente limítrofe e que non se ubica en ningún lado, ¿no? Sin embargo, en canto a presencia no sector, pues representamos un maravilloso 21%. E o meu dato favorito, ¿no? Un dato sobre o nivel de ingresos, ¿no? Por porcentaxes. Nos damos conta que o 60% dos artistas, se temos en conta os datos de que se considera no Estado español umbral de pobreza, estaríamos por debaixo do umbral de pobreza, o cal nos convirte a todos nunha especie de estranos superhéroes, non? Porque como superhéroes todos temos dous traballos, como tamén decía, non? Ven aí un artigo que fala sobre isto no 2006, tal. O 53,7 non llega a los 6.000 euros y el 42,4 apenas supera los 3.000 euros anuales. Según el INE, el umbral de pobreza en España está en el... como podéis observar. Pero bueno, de alguna manera esto es un modelo que hemos repetido hasta la saciedad, hasta el aburrimiento y el hastío, ¿no? El artista que se queja de situación. Yo tengo claro una cosa, a nadie nos han obligado a dedicarnos a esta profesión. Se o facemos sencillamente porque nos interesa, porque sei. Con tal, vamos a deixar de chorar e vamos a intentar, de alguma maneira, ver cales foron os nosos problemas a hora de afrontar esta profesión, porque en parte dese análisis está o problema. É moi fácil poñerse dentro da nosa postura completamente ausente dentro do contexto e do modelo productivo das propias artes a dicir que non, é que non cobramos, é unha profesión. Certo, o é, e eu son un perxudicado deso, pero levamos dicindo eso 20 anos. Isto me recorda a aquela película de Pinocho, onde os nenos eran conducidos a un lugar onde podían xogar, podían facer o que quixeran, pintar, destruir o lugar, e todo era subvencionado por un extraño señor que finalmente os convertía en burros. E lles quitaba, que o que máis me interesa, o anonimato. Os convertiu, non, ao revés, os levaba a un anonimato. Isto, de alguma maneira, exagerando moito, é o que nos ten pasado. Estamos nun país onde, en comparación con outros países, España acapara só o 0,7% do mercado mundial da arte. Non hai máis onde tirar, é o que hai. É o que hai. E ou había eses medios de subvención ou non había outra cousa. Os artistas receitamos completamente de maneira xeralizada, ainda que aquí temos unha excepción porque por teu comisariado de dúas exposicións e outros proxectos, receitamos completamente participar dentro do proceso. Era moito máis fácil estar alleos a isto, e isto, bueno, de alguna maneira creou durante os 90 unha maneira de entender as exposicións para museos, para todas aquelas recén nacidas institucións, que era, creemos exposicións colectivas con moitos artistas novos, sempre novos, máis baratos, máis serviles, máis fáciles, e creemos un produto fácil, vendible ás institucións. Isto me leva, diréis, que fai aquí o amigo Joshua Reynolds. Joshua Reynolds é un artista que sempre
me gusta contrapoñer con William Blake, ¿no? Porque sempre estaban moi peleados, ¿no? Na súa época. Joxo Reynolds quería ter un papel activo como membro, e máis, o termo curador no Reino Unido, a primeira vez que se aplica é aplicado a Joxo Reynolds, ¿no? Sabedes que pertenecía a Royal Academy, el organizaba as exposicións, el formaba os textos sobre as propias exposicións, mentre William Blake criticaba arduamente isto, non? Dicía, é un traballo mezquino completamente, o artista ten que soñar, aquela cousa tan ridícula que decía Javier Poncela, ¿no? Poncela, que decía aquilo de como era, de mientras la humanidad ronca o artista sueño ou algo así, non me acordo exactamente como era. Pois isto era o que decía o amigo Blake, non? Dicía, como te dedicas a todo isto? Isto é, nós temos que pintar simplemente, non temos que dedicarnos. Bueno, de alguna maneira isto foi o que sucedeu tamén no século XX. Nos desligamos de todo o proceso e esperamos a que nos viñeran a descubrir como vedetes. E iso non sucedeu, obviamente. Cal é o produto ou o subproduto que xerou esta cultura da arte xoven durante todos esos anos? Podedes chequear en internet cantas páxinas están dedicadas a solo convocatorias, becas, premios. Bueno, a palabra premio tamén desapareceu, non sei por que Arle de Birloque, xa os premios non se chaman premios, se chaman convocatorias. Só fixen unha pequena escolla delas, non? Pero hai un montón delas. Non sei se apreciaches os que sodes artistas ou estades máis en torno a este mundo, apreciaches esa implementación bestial de páxinas dedicadas a isto, non? Cando cada vez hai menos subvencións, cada vez hai máis páxinas que nos informan sobre subvencións, premios, etcétera, etcétera. Ou, como eufemísticamente se quere chamar hoxe en día, convocatorias. Convocatorias, habitualmente, cando quedas con... Bueno, obviamente, hai unha ideoloxía detrás do cambio de premio a convocatoria. Bueno, a alternativa. Quitáis a alternativa e que non hai unha alternativa. E diredes, bueno, que lucidez. Non, simplemente, o problema da alternativa é pensar que temos que ser alternativa a algo. Por exemplo, cando falábamos... Vou facer un análisis quizá crítico con nós mesmos outra vez, pero cando falamos de espacios alternativos para artistas, alternativos a que? Eu, do meu punto de vista, non hai unha alternativa á cultura oficial, en tanto a cultura oficial ten tomado a bandeira de calquer posicionamento actual. O director do Museo Nacional Reina Sofía considera unha das exposicións máis interesantes do ano pasado o 15M. Entonces, alternativa a qué? Simplemente distinto. Creo que estamos fallando en pensar que temos que ser alternativa a algo. Temos que estar dentro do sector, intentar sobrevivir dentro do sector dunha maneira autónoma ás institucións ou dunha maneira directamente ligada ás institucións, pero con unhas reglas. Outra cousa que decidamos rexeitar esas reglas, as reglas da institución arte. Se decidimos rexeitar as reglas da institución arte, obviamente, sí seremos alternativos á institución arte, pero non estamos, ou na maioría dos casos, non estamos rexeitando as reglas da institución arte. Estamos facendo a institución arte a nosa maneira, en máis pequeno ou en menos pequeno. Non vexo ninguna diferencia entre, por exemplo, decías antes falando a un nivel totalmente diferente o espacio sirvente. Non vexo ninguna diferencia entre o espacio sirvente e calquera das propostas anteriores mostradas. Son iniciativas privadas por persoas privadas que teñen a intención de mostrar arte contemporáneo. Estas iniciativas privadas son alternativas ás iniciativas dos museos? Non. Son complementarias? Sí. Son distintas? Sí. Bueno, unha das cousas falando deste tipo de espacios privados, que obviamente se critico, non critico con acidez ou con mala intención, sino porque creo que debemos empezar a cambiar a maneira en que afrontamos estes problemas, porque obviamente non funcionan. Todos teñen unha vida efímera, todos duran 1 ano ou 2 anos. Por qué? Supoño que pola mesma razón porque a xente non vai aos museos, que logo analizaremos. Bueno, viaxando un pouco, un se dá conta de que nin fora son tan listos, nin aquí somos tan tontos, nin viceversa. Pero que sí que se fan as cousas de unha maneira diferente, o cal nos permite ter unha dimensión e unha perspectiva completamente diferente. Eu vivi durante unha temporada hai pouco, en Londres, nun barrio, Hackney, conocido por todo o mundo, non por Hackney, sino polas famosas riots que sucederon durante este verano. A imaxen de Hackney ao mundo é unha imaxen, pois, desto, do lume, dos coches incendiados, cando, dende o meu punto de vista, ten outras cousas que pretendo modestamente
mostrarlos como puntos de contraste, ¿no? Que nos poden valer non para pensar que eles son fantásticos e non somos idiotas, sino para ver que se poden facer as cousas distintas. Unha das primeiras cousas que me din conta é que no Reino Unido non hai demasiados espacios para expoñer alternativamente, é máis, casi non os hai, pero sí hai moitísimos espacios para traballar alternativamente. Os artistas comparten estudio, comparten medios de producción e comparten medios de exhibición e distribución. É unha diferencia que eu, no Estado español, obviamente, supoño que habrá un montón de casos, pero non é o común. O común é que o espacio sea para exhibir, non para producir, non para reflexionar. Estes espacios, bueno, son espacios con, en algúns casos, como no caso de Space, con 30 anos de actividade ás súas espaldas, ¿no? Espacios consolidados no tempo. Desgraciadamente, non sei por que razón, no Estado español non se consolida, ¿no? Estudios para artistas, exposiciones, media, entrenamiento. Hai unha búsqueda por parte das persoas que autoxestionan esos espacios de medios de autosubsistencia, de autoxestión, esa maravillosa palabra que tan pouco utilizamos, ¿no? No Estado español. Se intenta que eses proxectos sexan tamén rentables, non sexan, obviamente, aquí non hai o debate de se estes proxectos son alternativos, porque non hai a que ser alternativo, dado que non hai unha institución. Funcionan dunha maneira moi sinxela, un alquiler, as condicións, podedes ver aí, son as condicións completamente para o que costa a vivenda en Londres, completamente asequibles. O primeiro sorprendente fun eu. E, bueno, son espacios, na maioría dos casos, recuperados, espacios fabriles nos suburbios das cidades, isto é zona 5, obviamente, recuperados. Aquí posiblemente faríamos un edificio, contrataríamos ao mellor arquitecto do mundo, que cobraría unha cantidad inxente de diñeiro e logo gastaríamos 25.000 veces menos en dotar a ese edificio de contidos. Eu creo que é moito máis inteligente coller un espacio nunha zona suburbial barata, un espacio xa utilizado, xa creado, onde hai que facer unhas modificacións mínimas. Tamén creo que deberíamos, sobre todo no caso, xa non das administracións, dos propios políticos, aprender un pouco, non? Desta economía. Este estado de excepción me parecía interesante porque, por outra banda, facía convivir a nivel laboral aos artistas e a diferentes artistas. Esta zona de Londres é a zona onde se ubican as escolas de moda, as escolas tamén de deseño, entón era moi común, pois, poderse encontrar na mesma zona, pois, unha diseñadora de moda, un diseñador normal, un artista, e todas estas zonas tamén viñen dotadas, como vedes na imaxe de abaixo, un área que solía corresponder con garaxes, zonas residuales ou de edificio, unha zona para poder expoñer, ¿no? Como mínimo, fíxome reflexionar e pensar en que aquí estábamos de alguma maneira planteando mal algunhas cousas. Ás veces o espacio é ganado dunha maneira completamente pirata a rúa, o cual me parece fantástico, cando, por exemplo, Netmore House se queda pequena e deciden comprar uns contenedores, non? Consultan co Concello e lle din, oye, mira, nós podemos poñer tal, tal, tal. Sí, eso é para que aparquedes os coches. Pois non vamos a aparcar coches, vamos a poñer 2 contenedores. Bueno, isto é unha maneira de alguma maneira, ver como hai outros modos, outros modelos de crear, de facer e contrastar, ¿no? Creo que ás veces nos queixamos moito, pero resumindo os dous pasos anteriores, creo que os artistas temos renunciado a nosa autoridade, na maioría dos casos, xogando o xogo da posibilidade, do que podía ser posible, me vai ben, me vou a calar. E por outra banda, temos de alguma maneira equivocada a maneira de traballar, porque ten habido un peso moi grande da institución, en canto a subvención, en canto a compras. Quizás por unha situación meramente estrutural. En Galicia non hai coleccionismo privado, prácticamente. E no Estado español tampouco, como podemos observar, as nosas cifras de ventas. E esas ventas son ventas xerales de arte. Se as releváramos a solo ventas de arte contemporáneo, as cifras supoño que serían moito máis graves. De alguma maneira tamén, outra parte que penso que temos os artistas en Galicia, por ende no Estado español, e que deberíamos reflexionar hacia novos modelos, é como focalizar e como distribuir os nosos produtos, a nosa produción. Obviamente, vindo do Reino Unido, vendo que hai unha situación completamente diferente, onde a presencia do arte contemporáneo é 1000 veces superior á presencia de... Podría parecer que aquí é imposible, pero non o creo. Creo que o que non
O que non estamos facendo é ser realmente creativos a hora de xerar atípicos, non? A hora de crear outro tipo de produtos. Quizáis por unha malentendida herencia católica que fai que o artista non poda preocuparse pola plusvalía, non o sei. Queda mal, non? Parece. É algo como unha especie de tópico que o artista se preocupe por ter a súa propia plusvalía dos seus produtos. Sin embargo, nos queixamos, non ganamos, pero cando o artista empeza, se abre unha página web ou empeza a vender atípicos, vamos a chamarlle, ou residuos do seu produto, se convirte nunha especie de satanás a perseguir, non? Eso mismo están facendo todos os museos. O están facendo, están vendendo a camiseta de Miró, con manchón de Miró, estupenda para os nenos, por si se manchan, xa non pasa nada. Están vendendo miles de reproduccións baratas porque non todo o mundo ten acceso á arte contemporánea, e logo esta é a segunda parte deste argumento que quero citar. Reproduccións baratas das obras de outros autores, porque a xente non se pode comprar un Miró, pero se compra unha camiseta. Esta democratización do acceso á arte contemporáneo, os artistas estamos dando totalmente a espalda. Seguimos producindo unitariamente ou auráticamente obxetos para un determinado consumo. Este consumo, desgraciadamente, non está ao acceso de todo o mundo. E aí entran os museos. O cal non me parece mal, Pero, bueno, vemos que eles están levando esa cuantía económica que nos pertenece a nós. Ben, algunhas personas, algúns artistas, bueno, traigo uns casos de artistas relativamente coñecidos, pero é unha práctica relativamente extendida, focalizar a túa produción artística non só dunha maneira aurática a obxetos únicos, sino a obxetos múltiples reproducibles, nos cales a plusvalía a leva o artista, non a levan terceiros. O caso de Julian Opie é alucinante, non? Porque, bueno, se entrades na página web, podes encontrar que hasta hai ofertas do mes e tal, o cal, bueno, me pode parecer hasta un pouco desproporcionado. Pero non é unha cuestión de artistas mercantilistas a vida dólares, non? Non. O amigo Martin Creed, gran artista conceptual, pura cepa, ten a súa propia página web, sometidas leyes do mercado, con Buy Now e cos diferentes elementos onde ti te podes comprar. Incluso Banksy, o seu discurso de, non, eu sentí anónimo, a mí non quero que nadie tal, estou fora do mercado, estou fora do mundo da arte, todo está corrupto, todo tal, pero, bueno, non está fora de ter a súa página web onde vende os seus produtos a un precio máis democrático, de alguna maneira. O cal, no meu caso personal, non me parece mal. Levantou, entre moitos dos meus colegas, unhas críticas bestiales, non? Que Banksy tuvera, ou no caso de Martin, tuvera unha página web onde vendera reproduccións do seu traballo, non? No outro caso, por exemplo, sacar rendabilidade das propias exposicións, non? Isto é unha imaxe da última exposición en Whitecube dos Armand Chapman, onde, bueno, saca un residuo da súa exposición, como son as sudaderas, e a venda a un precio de 50 libras. Bueno, non está mal para unha sudadera, non? E o máis irónico é que ao Armand Chapman non lle fai falta vendelo, nos faría falta a nós que temos uns ingresos completamente sinceros e somos nós quenes non estamos creando estas oportunidades de negocio como artistas. Seguimos prisioneros do obxeto aurático, non? Parece como se Walter Benjamin non houbera existido. Por outra banda, outra cousa que está fallando na nosa profesión, no medio e por ende en Galicia, é a percepción que ten o mundo que nos rodea da arte contemporánea. A xente non vai aos museos, a xente non vai ás galerías, os medios non acuden a cubrir ese dato. Eso non venda nada, eso é un largo proceso que levamos mamando dende fai moito tempo. E agora temos o que temos, podemos falar sobre analizar o contexto en Galicia, analizarlo en 1000 sitios, pero se estas pequenas cousas estructurales non cambian, como a visión que ten a sociedade de arte e a visión que ten en xeral todo o contexto da propia arte, isto non vai a cambiar. Fixen un pequeno experimento de periodismo comparado cubrindo a exposición de Tracy Emin no 2008 en Londres. Un medio completamente de dereitas, como son The Times, pois fai unha reseña completamente correcta e neutra. Perdón que me equivoquei de orden, isto ven despois. E isto non ten sentido se non o poño en orden. The Guardian, 20 años. Non entramos a valorar se fai deixa de facer. Bueno, vámonos a España. Vamos a ver como se cubriu esta misma noticia en España. Tracy Emin apuesta por los tampones. Nuestros amigos del mundo. Aparte de, bueno,
xa un titular sin ningún tipo de tal, nos vai poñendo sobre a pista sobre cal é o tratamento. Non me refiro obviamente al cultural, ao suplemento, sino á prensa diaria, o tratamento que se fai sobre o arte e sobre o arte contemporáneo. Podríamos pensar que o mundo é un periódico de dereitas e tal. O país cae na mesma dinámica de falta de respeto, de falta de rigor sobre a arte contemporánea e neste caso sobre a artista inglés. Non é santo da miña devoción, pero si seguimos el nuevo escándalo de Tracey Emin, la artista ha incluido en la exposición varias obras con temas sexuales, como Velázquez. É que, bueno, isto nos dá unha pista de cal é o tratamento que está recibindo a población media sobre o que é o arte contemporáneo. É imposible levar a centros museos, é imposible levar a centros galerías. A nosa subsistencia, desaparecendo o subsidio de papá Estado, de papá institución, desaparece. Outro exemplo máis. Todo un escándalo. Fantástico. Non entramos a valorar a obra da artista en cuestión, que a min personalmente non me interesa. Pero, por exemplo, esta artista fai os dibuxos no portada de Independent sobre a boda real, é nombrada profesora da Real Academia, por supuesto conoce a la reina de Inglaterra, e, se non teño mal entendido, fixo, non, seguro o dato, está facendo parte da iconografía que se vai a xerar para as Olimpiadas. Bueno, esa é a diferencia de trato. Vos pensades que no Estado español un artista que a súa trayectoria co seu tipo de obra, un tipo de obra que nos pode gustar ou non, e sobre todo un tipo de comportamento social completamente, eu non me meto a valorar, obviamente, pensades que chegaría a estos niveles? Imposible. Por outra banda, a televisión fai exactamente o mismo. Me molestei en ver cal tiña sido a cobertura de algunhas das principales televisións durante a última edición de Arco. Como podedes ver, para os amigos de Antena 3, Alaska e María Vaquerizo ou Pedro Amaral, os primeiros invitados en Arco Madrid. Telecinco, los famosos locos por el arte, en Arco. Ben. E por último, en el intermedio, nos llevan a unha señora prácticamente iletrada, moi graciosa, unha cousa non quita outra, que se chama Cándida, a que faga de crítica de arte polas distintas salas e stands de arte. Os típicos comentarios que pode facer unha señora que non entende arte contemporánea. Ai, isto que é, e tal, e non sei que, e tal. Dando unha imaxe completamente despectiva do sector e creando na población unha posición de reacción contra todo que sea arte contemporáneo. De todo se ben coñecido que os medios de comunicación en cada edición de Arco o único que lles interesa é buscar algunha peza que sea polémica para cubrir 2 minutos de televisión. Ben, con ese material social dificilmente vamos a levar a centros museos, dificilmente vamos a levar a centros galerías ou a donde demonios queramos levala. Vai a ser completamente imposible. De alguma maneira estamos acabando con ese fundamento social que ten que haber para que exista actividade artística. Completamente. Bueno, non trato as radios porque as radios, exceptuando Radio Nacional por obligación, supoñen non fan ningún tipo de tratamento que eu conozca sobre calquer nova en relación ca arte contemporánea. E por último, xa para acabar, que creo que me estou alargando, o último, dende o meu punto de vista, gran problema a hora de analizar esta gran derrota da arte contemporánea no Estado español, que é a progresiva destrucción das humanidades, das ensinanzas relacionadas ca arte, das ensinanzas relacionadas en xeral co conocemento, dentro dos plans de estudio. Estamos creando o estilo de Fahrenheit, unha sociedade pois productiva, pero iletrada. Esta película que nos podría parecer unha cousa completamente ida ás veces non está tan ida. De alguma maneira estamos creando un sistema, o sistema Kim Jong-il, donde cando analizamos este tipo, bueno, poderíamoslo facer tamén ca pintura realista socialista, ou poderíamoslo facer tamén co arte fascista, donde é difícil encontrar un intelectual mezclado entre a muchedumbre que alaba al querido líder. Sempre a muchedumbre que alaba o querido líder sempre son ou traballadores, como moito aparece un tío cuns planos, un arquitecto, pero nunca son intelectuales. Queremos unha sociedade productiva,
productiva. Nos estamos cargando os pilares básicos que van a facer que a población xeral teña unha certa sensibilidade hacia a arte contemporánea, porque na escola non van a ter ningún tipo de fundamento o que asirse, e os medios de comunicación, por outra banda, van a estar dándonos co pau. En España varía, bueno, este é un pequeno extracto do informe Eurídice que fala sobre este tema, ¿no? En España varía a tendencia, ya que el paso a la educación secundaria los alumnos pasan de recibir el primer año unas 70 horas anuales de formación artística, lo representa el 10,4%. Bueno, lo que me interesa é sinalar esta gráfica onde vemos, isto é o informe Eurídice, Unión Europea, datos corroborados perfectamente sobre a dedicación no Estado español a educación artística. Aparte de artista, son profesor de educación secundaria e o vivo diariamente, e España é un país onde, por outra banda, a educación artística non existe como tal, se reduce a uns certos anos na ESO, e no bipartito nos quitaron todavía máis horas, non sei, cada vez temos menos, e en cuarto da ESO xa é directamente optativa. Aos nenos se lle recomenda, obviamente, por unhos pais acostumbrados a ver televisión e ver este tipo de gente, que para que vas a coger plástico, eso non vale para nada, non? A formación do profesorado é nula, recollo nun informe sobre preguntas que se fan a profesores de educación primaria sobre arte contemporánea. Ante la pregunta ¿qué piensas del arte actual? Un grupo de futuros maestros de educación infantil responde a las personas como no estoy al tanto, no tengo una opinión muy clara, no conozco mucho, no estoy muy puesto, es demasiado abstracto, no le encuentro sentido, cada uno le da el sentido diferente, a veces es incomprensible. Isto que son o que pensan as persoas que van a formar en primaria en educación artística os nenos. Entón, estamos abocados a que esta situación de déficit, de precariedade, que a crisis está sacando da virtualidade. De alguma maneira vivimos uns anos onde todo estaba, tanto en Galicia como no Estado español, estaba como solapado, como tapado, porque había unhas institucións, había un diñeiro público, de alguma maneira tapando eses ocos. Ese diñeiro público está desaparecendo e agora aparecen os ocos. E se ve. Por outra banda, está finalizando, os artistas temos parte de responsabilidade nese proceso, obviamente, non somos os únicos culpables. Por outra banda, os medios de comunicación nos están barrendo, están dando unha idea sobre a arte contemporánea completamente satanizada no noso traballo, e por último, a escola tampouco nos vale, porque a escola está renunciando ás humanidades desde o Plan Bolonia e dende a LOCSE xa directamente. Co cal, é desgraciado, pero non anima demasiado ao optimismo o meu análisis sobre a situación en Galicia, non? De alguma maneira é como se alguén nos advertira por megafonía que a luz ao final do túnel vai estar apagada. Sentimos, pero a luz vai estar apagada ao final do túnel, non? Desta maneira, quizás, eu que solo ser moi positivo, desta vez non estou sendo moi positivo, porque realmente non vexo que en Galicia vai haber un cambio de modelo. Non vai haber o sector en Galicia e incluso no Estado español, o sector non está preparado para saltar desde fora do presuicio e irse hacia a conversión, o que me decían a mí, non? Os artistas tedes un problema, que pensades que sodes artistas en vez de pymes, non? E non estou ao 100% de acordo con que os artistas teñamos que ser pymes, pero tampouco estou ao 100% en contra, non? Creo que o demais é seguir incidindo en feitos que se repiten cíclicamente, non? Seguimos vindo, seguimos falando e seguiremos falando sobre os mesmos temas, non? Desgraciadamente. E nada máis, amigos. Isto é todo. Sobre todo eso, nada. Moitas gracias, Suso. A vos por aguantarme o rollo. E bueno, ollemos outro pulo de aire e Loreto vai nos contar aquí outras visións. Sí, bueno, eu vou ler unhas notas que teño escrito desde o lunes. Vou me excusar pola miña mistura entre portoñol e franco galoñol, non sei moi ben o que, pero iso partindo despois de releer moito as cuestións
que se nos tiña un pouco anotado para abordar estes días, pois estas son as notas que fun anotando. Lunes 9 de abril 2012, ás medianoite e 23 minutos. Comenzo a escrever esta miña leitura. Me é un pouco difícil comenzar a escrever en galego, xa que desde fai 2 anos estou a viver do outro lado do miño e o meu galego adquirido académicamente, unha especie de galegoñol, por razones que todos sabemos, parece voltar ás súas orixens. Tamén me é difícil falar da miña experiencia local e regional, xa que marchei de aquí faz hoxe 13 anos, máis ou menos tempo, acredito, que máis ou menos ao mesmo tempo, acredito que estas cuestións que se queren abordar aquí non concernen soamente o local ou a región, a nosa región. Lendo estes últimos días e antes de comenzar a escrever estas palabras, releído unhas e outra vez as diferentes puntos a tratar, resonaba sempre na miña cabeza as palabras como sobrevivir, a pesar da supervivencia. Logo, sendo artista ou a través da venda da súa obra é outra cuestión, pero penso que o simple feito de sempre estar a falar da supervivencia alimenta o facto de que nós, por defecto, teñamos que sobrevivir. Lunes 9 de abril 2012, ás 11:17 minutos. E falarei a partir da miña experiencia. Pola miña experiencia podo falar de como o meu traballo se foi desenvolvendo en Francia, no meu caso. Cando cheguei ali, a Escola de Belas Artes non tiña nada que ver con o traballo que se facía aquí na universidade. Supoño que era máis parecido co que ali se facía na Facultade das Artes Plásticas, é dicir, que as escolas que son municipais e nacionais e logo está na universidade a Facultade de Artes Plásticas. Na escola, a partir do segundo ano, os estudantes xa comenzaban a traballar sobre os seus propios proxectos, a desenvolver a súa propia búsqueda. A pregunta non era tanto que faz, mais si sobre que traballas. Eu cheguei ali no terceiro ano e para min era unha pregunta moito extraña. A medida que vou relendo. Bueno. Entón, ali había o sistema era ter un diploma que era no terceiro ano e outro no quinto ano. Así que o estudante sempre estaba confrontado a falar do seu propio traballo, tanto con os profesores da escola como tamén nos agentes que eran invitados do exterior. O que era moito importante foi ese seguimento da nosa búsqueda persoal por parte dos profesores dedicados a elo e tamén os vosos con diferentes artistas e a oportunidade de facer o que les chamaban prácticas con artistas e estructuras da túa elección con respecto aos teus intereses, o teu propio traballo. Todo isto facía que uno estaba a menudo confrontado a falar do seu traballo, da súa práctica. Sempre foi un traballo que incitaba ao distanciamento e a autocrítica con a nosa práctica. Hoxe as cousas están cambiando no contexto das escolas. As escolas teñen, como dicía, un estatuto nacional ou municipal en o que sí, bueno, como falábamos, bueno, sou un pouco repetitiva, pero bueno, eses diplomas dos que falaba antes están a punto de non ter máis valor por hacer a homogeneización con o sistema da Unión Europea. A instauración dos másters que será o mesmo en toda Europa. O que se piden os alumnos agora, de unha maneira obrigatoria, escribir unha memoria entre 100 e 200 páginas segundo un modelo universitario. Para poder continuar con este xogo europeo, ter as subvencións, as escolas se aliñan e cada escola está sendo evaluada para a súa adaptación a esta reforma.
Esta evaluación está feita por unha agencia de evaluación de investigación e de ensino superior que apareceu no ano 2007 e que se inscribe nas dinámicas lanzadas xa fai 10 anos polo proceso de Boloña, que responde así para servir mellor o sistema francés e o sistema de superior de investigación. Entón, este sistema de evaluación o que conlleva é a individualización das escolas en unha solidaridade frente a esta situación, quer dizer que aquelas escolas de prestixio o que leva ao elitismo por ter unha maior evaluación, que son notas que van desde o A+, a B, a C, que son un tipo de notación que nos resuenan en nuestras cabezas por algo, ¿no? Entonces, as escolas están a ser así unha instrumentalización dos seus propios habitantes e así se aliñan os propios produtos que nós somos, non? Baixo o pretexto de que así os artistas estarán formados para facer dosieres, xa que a medida da arte exige cada vez máis aos xóvenes artistas máis dosieres, baixo a excusa de que apenas o 10% dos estudiantes devenen artistas e os outros a menudos encontran traballo no sector cultural, sector onde há que saber escribir. Esa a excusa de que se implante este tipo de máster ou de obligación. Bon, eu penso se naquele momento en que eu estaba na escola tivese que escrever con o meu principiante francés, ao mesmo tempo tal vez tivese aprendido a escrever dosieres e así pasar menos tempo nestes momentos de escrita de dosieres na que nos artistas se encuentran bastante a menudo. Penso que é importante que o traballo de artista, pero que no fundo desta situación há unha intencionalidade de profesionalizar. Así, as escolas que están a enriquecer os seus seminarios, programas, ao mesmo tempo que facendo especializaciones para que, como xa foi manifestado por municipalidades, os artistas sexan productivos na cidade e na sociedade. En lugar de organizarse e de resistir e guardar súa autonomía, unha maneira de alejar e de dividir al mismo tiempo que centralizar e continuar a favorizar máis unas regiones que outras. Non é por ser nostálgica de tempos millores, mas o traballo que sempre pasou pela palabra, no encontro, no confronto con o outro, aínda que sempre se tiña formalizado de unha maneira ou outra en algo impreso, hoxe en día voltase unha formatización da escritura. Todavía a forma nau ten sido obligada e algo que está a chegar pouco a pouco. O que si uno encontrase percorrendo as páxinas é o nacimento de pseudos filósofos ou pseudos críticos e pseudos especialistas en estética. Só hai que percorrer un par desas memorias e ler non sei cuántas veces Derrida, Foucault, Lacan, Rancière. O en la maioría de los casos, se non en todos, faz parar completamente a práctica para escrever pseudos tratados dunha búsqueda experimental e persoal. Encontrase un tamén con books profesionales dos traballos dos jóvenes artistas. Há incluso quen milita porque a memoria sexa unha especie de catálogo de artista para servirse como promoción. Bon, mais como constituir un dossier non tanto discursivo, pero sin práctico. Como facer un presupuesto, cales son as necesidades e como facer comprender que un presupuesto non só a gastos de producción, mas tamén de honorarios, que paga os momentos da escrita, das pesquisas, dun traballo. Como practicante que soy, non creo que uno poda escribir sin la práctica, e que é un problema que é global, o formateado das nosas prácticas e os nosos discursos. Mas onde están os corpos? Parece un contexto óptimo. Para mí, también ha sido lo desconocido y lo no comprendido. Pero hoy, después de 13 años, ya comprendo más o posso ver os pros e os contras. Mas o que sí, do que non me tiñan falado en ningún momento foi do depois. Como lidar con o noso traballo, como practicalo, como compartilo, como respetalo e facerlo respetar,
como ser lúcido, como ter a suficiente lucidez para comprender que su trabajo no está siendo instrumentalizado. Conciencia política, conciencia social. Por ejemplo, a primeira vez que me encontraría en situación de poñerlle precio a unha obra, cando que uno pide por a venda dunha peza, por exemplo. Encontrarme nesa situación e intentando falar con artistas con quen tiña traballado na escola, silencio, tabú. Penso que estamos todos no mesmo barco, que deberíamos de ser un pouco máis comprometidos nas situacións reais. Ou ficamos todos lá dentro esperando a que nos leve a corrente ou ponémonos todos a remar. Que estes lugares deberían de ser xa un lugar de compartir experiencias e de reflexionar como posicionarse con relación ao mercado, ao sistema de arte. Como un se posiciona frente a é unha cuestión política pola que todos, como membros de unha comunidade, xa non só artística, estamos involucrados. E penso que todas estas cuestións se abordan desde o principio, xa que hai escolas e universidades de arte, xa que a arte se ensina. Se falar por agora e continuar a alimentar o medo geral no momento da crisis que estamos vivendo, como sobrevivir? Martes 10 de abril. Leendo e releendo unha vez máis estes puntos, o que me faz preguntarme como me posiciono como artista e o sincera que sou ou podo ser polo meu posicionamento. Non vou poder contestar por onde máis intentarei no máximo posible. O que me permitiu poder ir facendo o meu traballo foi traballar e poder cobrar o paro francés. Inscribirme como demandante de empleo, de que non recibín evidentemente ninguna proposta, e depois de aí poder ter dereito ao RMI, ingreso mínimo de inserción, chamado hoxe RSA, ingreso de solidaridade activa, o que me deu dereito a poder ter a seguridade social lá, o que en España sería a RAI, renta activa de inserción. Estatus para a maioría dos artistas. Unha vez que chegas a ter unha práctica na que chegas a un mínimo anual, poder xa inscribirte na Maison d'Artistes, GESA, autores e fotógrafos. Só que como unha práctica como a miña da performance non posso entrar nin nunha nin a outra. Entón, comenzas a non realmente mentir, mas a desviar ou simplemente a dar un estatus administrativo outro o teu traballo. Neste régimen un paga un casi 15 ou 10%, 15% desde cargas sociais e 7 para a jubilación. As institucións como as que a menudo traballo non corren con estes gastos, o que faz que ao final do ano encontrastes cunha grande suma a pagar e ás veces un non pode asimilalo, entón sigues desviando. Autoconsideración dos artistas. Por parte de quen? He traballado con diferentes estructuras, centros de arte, museos, galerías e tamén asociacións ou iniciativas propias en diferentes naturalezas de proxectos e festivais. O que he aprendido pela miña práctica e que dos meus amigos artistas é que un debe facer respetar o seu traballo e saber a quen se lle pode pedir de respetalo ben. Porque sen artistas non hai eventos, e sen eventos non hai promociones culturais. Que non há suficientemente diñeiro e que polo simple feito de estar en tal institución xa tes que estar de unha maneira ou outra pagado ou, en todo caso, contento. Bueno, tal vez mellor facer un evento con menos artistas, mais ben pagados e ben considerados. He traballado e sigo facéndolo moito gratis, mas non para e con cualquiera. Aquí unha diferencia, traballar para ou traballar con. Honorarios ou venta de obra. Por naturaleza da miña obra, que é inmaterial, evidentemente honorarios. Mas non sempre os honorarios están tomados en conta nas axudas de produción, por exemplo. A necesidade sempre de producir algo. Onde están as becas para a búsqueda e investigación? Sen ter forzosamente que producir, onde está o tempo, a necesidade de importación do proceso, de experimentación. Sorpréndeme moito e penso que foi un moi bon traballo o que estiveron a facer en Montermoso, en Gasteiz, Vitoria. Xa indicado nas propias bases que dentro do presupuesto de cada ayuda de producción e investigación un porcentaxe era para honorarios e o resto para a producción.
Desde aí se está considerando o traballo do artista. Este é para min o mellor exemplo e de solidariedade con os actores no sector casi de manifesto. Si hai moitas ayudas, moitas becas e moitas residencias, pasamos inmenso tempo a facer dosieres e ás veces a inventar proxectos para poder recibir tales ayudas e sobrevivir. O que ás veces mina o propio traballo. Por que temos que estar todo o tempo desplazándonos a outros lugares para poder desenvolver o noso traballo? A expertos de residencias, de ir de residencia en residencia. Non tanto por o interese de desenvolver un proxecto nun lugar específico, senón por poder simplemente traballar e ser remunerado por iso. Eu escrevo e gustaba inmensamente poder escrever na miña casa, de poder traballar no meu taller. Penso que o traballo de búsqueda de experimentación de taller é o que ten que ser valorado, non tanto o produto. Que haya máis seguimento do traballo en sí, desde o interior e non desde o exterior. Poder traballar, reflexionar xuntos e dudar con quen reflexionar xuntos e dudar con aqueles con quen traballamos. Unha implicación con o traballo do artista máis de perto e máis comprometido. Con relación aos dereitos de autor, vou saltar isto. Como dicía, sí, miércoles 11 de abril. O meu traballo é un traballo inmaterial e como lle comentaba a Sede, é certo que o traballo que se ten visto máis en Galicia podería calificarse de material. Mas cando teña feito non fai moito tempo unha exposición no Marco dentro do proxecto expositivo Entrar na Obra, na que se había moita coisa, poderíamos dicir material, para mí non son obras autónomas. Foi todo construído como unha escritura, escribir no espacio expositivo no que unhas coisas se respondían con outras. O que non quere dicir que si dentro houvese vendese toda a exposición, cada proxecto de exposición de intervención de escrita é escrito para o momento do lugar. O meu traballo naceu do encontro con outra lingua, con o francés, unha lingua que era descoñecida para min. A partir de aí comecei a escribir sobre o acto mesmo da dificultade de falar ou do acto da palabra. Ao principio tomou forma dunha serie de vídeos, obra material, e que depois de haber tido a ocasión de facelo en vivo frente a un público, frente a outro, no mesmo tempo e espacio, foi a forma que foi tomando seguidamente. Pero para min un traballo de escrita, que aún cando teme outro tipo de forma, non escrita sino falada. El acto mesmo de hablar. Como darle valor a la palabra? Aparte de dar como derivados tipo de imagen como a miña cara con un micrófono, podríamos ver a evolución da miña expresión en unha imagen fija, pero aparte de eso, estas tomas de palabra han tenido lugar a primeira vez nun contexto de danza. En la danza nos años 90 uno no se movía, lo que era movimiento era simple presencia, el cómo estar ahí vertical, como una I de I de yo. E onde tamén se empezou a utilizar a palabra, e de aí penso que pudiese haber un lugar posible para a miña práctica. Por diferentes situacións, contextos, sempre he intentado non tanto adaptar, pero sin filtrar, localizar como esta práctica tiña sentido, tiña un lugar en diferentes contextos. Uns contextos expositivos, por exemplo, localizar e señalar os lugares posibles para unha palabra. Unha inauguración, unha conferencia de prensa, unha aparición no catálogo, o texto, o currículum. E isto como gesto, como lugar de palabra e de expresión tamén. Como darlle valor a un gesto. De aí que a miña práctica haya sido sempre contextual, escrita, diseñada para o momento e o espacio preciso. Isto por necesidade e por deseo. Logo de aí, invitaciones varias surgen a partir desos intentos. Porque non faz un discurso de inauguración, poderías facer, de aí surgen casi encargos do que eles gostarían que ali acontecese. Por exemplo, unha tentativa de encontrar un lugar para a palabra no proxecto que foi el medio Eso el Museo, foi facer unha intervención durante a rueda de prensa. Si logo conto isto, xa non é o primeiro que me pide facer unha intervención para e durante unha roda de prensa. Así que como ser sempre vigilante e identificar así sempre o meu desexo
ás veces tamén acontece que haya un tipo de huella, un trazo de aquilo que ten acontecido, mas sempre que o proxecto e o contexto de para elo. Esas intervencións han tido lugar en diferentes contextos, en diferentes acontecimientos de carácter acontecimientos, lo que se pode algunas veces considerar como una animación. Ás veces é considerado como unha conferencia. Pero para mí é casi como un texto que se estivese escribiendo constantemente, construyéndose, contradiciéndose e reescribiéndose no tempo. De aí el carácter sempre procesual. Os momentos públicos son para mí os momentos de visibilidade de un texto infinito. Y pienso, por ejemplo, en Rodrigo Fresán, quien a cada vez que publica su libro La velocidad de las cosas, incluso en otras lenguas, lo revisita y añade otros relatos, una obra infinita a vida. Y quien dice, por ejemplo, a mí no me gusta mucho pensar en libros autónomos diferentes. Siempre digo que la sensación que yo tengo a medida que voy añadiendo libros a mi obra es como ir entrando en las habitaciones de una casa e ir encendiendo la luz de cada una. Entrar en habitaciones que no conozco y de repente un determinado libro sea el altillo, otro pueda ser el sótano, un determinado relato puede ser un cenicero. Es como ir decorando esa casa. Para mí, cada gesto es un fragmento. Luego, ¿cómo esos fragmentos pueden tener un valor? Bueno, creo que aquí me quedo. Bien. 1, 2 e 3, logo vimos 4 queredes, non? 4 formas diferentes de falar desde a creación como artistas. E non sei, agora si queredes facer estades por facer un break de stop, co cal collemos aire colectivo entre as pausas e os silencios de Loreto, camiñamos cada baixo, reflexionamos o que toque, e polo camiño podedes ir collendo fíos para o que irades comentar despois en plan xa coloquio, debate cos 4 artistas na mesa, e menos pim pam pum de tómbola, pois todo o demais está permitido. O dereito a réplica, por suposto. Costa ser artista, sigue siendo, ¿no? Costa ser artista, cuesta, es difícil, ser difícil.